Bo día a todos e a todas. Eh, Manuel del Río. Eh, como seguramente xa teñades visto nesta canle, un dos meus temas favoritos é o da mediación lingüística. Eh, para profundizar en detalle no, no tema da mediación lingüística, tedes outros sete vídeos neste canal, pero como son un pouco demasiados, se simplemente queredes ter unha visión reducida, unha visión moi breve, unha visión moi sintética de en que consiste a mediación lingüística, sobre todo en que consiste a avaliación da mediación lingüística e o formato de tarefas que se teñen que facer para ela na Comunidade Autónoma Galega, para as escolas oficiais de idiomas, pois este é o vídeo no que vou a sintetizar toda esa información, idealmente en non moito máis de media hora. Entón, vamos a dar a mediación nunha cáscara de noz. Sobre todo para os que non teñades experiencia, eh, como alumnos ou como docentes, vos estedes enfrentando por primeira vez a ter que traballar coa mediación lingüística nos exames e nas tarefas de aula das escolas oficiais de idiomas. Entón, non, non imos entrar moito na historia, nin aspectos secundarios, moi brevemente, eh simplemente darvos un pequenísimo contexto sobre as orixes deste concepto da mediación eh das actividades de mediación, non? Entón, a, a idea de incorporar a mediación lingüística a outras actividades de lingua parte dunha visión social, dunha visión comunicativa da lingua e dos seus usos, non? Eh, que é a visión que, en parte, está detrás do, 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 do modelo comunicativo lingüístico que seguimos en escolas Oficiales de idiomas, e que está detrás non só da legislación española, senón tamén de algúns documentos como o Marco Común Europeo de Referencia e a súa reactualización do 2018, volumen acompañante, eh, todos os cales mm, se enmarcan dentro deste tipo de visión da linguaxe como enfocada cara a comunicación e cara a relación social entre falantes, entre usuarios de lingua. Os, os falantes teñen que ser vistos como axentes sociais. Estes axentes sociais non teñen unha actitude simplemente pasiva ou, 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 ou repetitiva con respecto á linguaxe. Son eh, axentes sociais que negocian significados e que construen e co-construen significados cos eh, co-falantes cos que se relacionan. Isto é unha visión eh, da linguaxe que ven de bello, de novo, se queredes algunha referencia específica unha moi importante, por exemplo, hai, hai un informe da Unesco, eh, o informe de Lors, que se publicou eh, como un volumen eh, baixo título La educación encierra un tesoro, mm, por editorial Penso que foi Eh, Unha das cousas que incluía eh, este informe, an, mm, prefigurando moi todos os modelos competenciais e eh, destrezas que, cada vez se aplica máis aos modelos educativos, foi esta idea de unhas competencias xerais eh, que se chamaban nese volumen, en, aí tedes os homens franceses neste gráfico, pero serían saber, saber facer, saber ser e saber aprender. Entón estas competencias xerais iban unidas cando estamos falando de, de, de linguas e de ensino e aprendizaxe de linguas pois a competencias eh, comunicativas lingüísticas. Entón o saber conecta claramente que as competencias um, comunicativas lingüísticas puras ou seja, o conhecimento lingüístico, léxico, gramatical, eh, morfosintáctico, etc. Non? O que tens que saber eh, dentro dun punto de vista eh, de, de coñecemento puro para poder producir a lingua, Eh, despois temos as competencias sociolingüísticas, entón unha vez que xa poso esa gramática e o léxico, aínda así, eh, tes que actuar non nun baleiro, senón nun contexto social real, con limitacións socioculturais e sociolingüísticas que determinan que tipo de producións son correctas ou incorrectas, por lo tanto, saber facer, que se fai coa lingua, non? Eh, por último temos tamén unha faceta pragmática, non? Eh, sobre sobre diferentes aspectos tamén conecta son co, con, con, con as utilizacións pragmáticas da lingua para facer cousas moi específicas para satisfacer necesidades comunicativas e actividades comunicativas que fan os falantes habituais de linguas como comprar o pan, ir a unha tenda eh, eh, facer unha suxerencia educada, Etcétera ¿no? Entón, fixadevos entre estes cinco saberes perdón, entre estes catro saberes, saber, saber facer, saber ser, saber aprender, hai unha relación estreita con tres competencias lingüísticas, non? A puramente lingüística, a sociolingüística e a pragmática. E, de novo, hai unha, comuni... hai unha, unha conexión con actividades. Pasamos de competencias comunicativas lingüísticas a actividades comunicativas lingüísticas. E temos catro, unha para cada unha desas competencias xerais. Entón, o saber asociarse coa recepción, o saber facer ca producción, o saber ser coa interacción e o saber aprender ca mediación. Eh, entón, é isto é un elemento interesante. O, o, o modelo eh, que propón o marco como grupo de referencia e eh, xa claramente o volumen acompañante de 2018 non se centra en destrezas como o noso sistema legislativo e a xeo iso fan, senón que se centra pola contra en actividades comunicativas lingüísticas e competencias comunicativas lingüísticas que despois podes combinar de diferentes maneiras. Eh, por exemplo, tendo en conta pois eh, actividades orais ou actividades escritas. Non? Pero como vedes a mediación é o último escalafón nunha serie de actividades lingüísticas nas que vai aumentando a complexidade. Na recepción simplemente temos un nivel mínimo de poder entender a linguaxe, Na producción xa non basta con recibilo, senón que hai que poder emitilo de xeito satisfactorio. Na interacción xa entras nesa faceta máis social comunicativa de xeito explícito que é negociar con outros falantes o significado e crear un texto común, un texto dialogal, que é o texto do diálogo dunha conversa. E finalmente na mediación estás indo xa unha faceta máis alá, cando estás transformando textos para atender as necesidades de outra persoa. Entón, Deixando esta introducción de lado, vamos a meternos en carnaza. Tanto no volumen acompañante como no anterior, tedes definicións bastante máis académicas e rigurosas do que a mediación, pero para min esta que vos vou a dar é unha definición operativa. Entón, que é a mediación? Polo menos nas escolas de sociedades de idiomas, en nas tarefas que tedes que realizar para ela. Pois ven a ser unha actividade lingüística na que se require, para empezar, da colaboración dun mediador este mediador mediadora vai a salvar unha brecha comunicativa existente pola que a persoa eh, que require do mediador non é capaz de satisfacer unha certa actividade comunicativa. Entón, como se salva esta brecha? Pois o mediador o que fai é transforma un texto input, un texto inicial que non é accesible para o receptor, noutro texto output que si sí é accesible e esta transformación ten como fin principal atender as necesidades do receptor entón, eh, para facer un pouco máis concreto puxen eses pendentes que tenes aí na dereita porque creo que dan unha visión eh, icónica moi clara de como é a mediación imaginade que vos estades imaginade que só tedes o lado esquerdo do triángulo temos unha raya partida en dúas e vos sodes o circuliño, o burato eh da, da da esquina superior. Entón, esa é unha imaxe de cando se necesita levar a cabo unha mediación. Temos o circuliño de arriba, eh queremos comunicarnos co resto da liña, pero hai unha fractura polo medio, hai unha ruptura. Podemos imaginar que o vértice superior é un usuario de lingua e o outro vértice, o o que temos a esquerda abaixo, pode ser outro falante ou pode ser, pois, un texto que, bueno, non deixa de ser unha cristalización fixada pois dun acto comunicativo dun falante. Entón, esa é a situación. Temos dous puntos e temos unha liña quebrada. Eh, non pode haber comunicación, ou a ponte está rota. Por que está rota esta ponte? Pode estar rota por mil motivos, pero se nos centramos en aspectos de mediación lingüística, mmm, probablemente é un obstáculo lingüístico a salvar. Pois o mellor, os dous eh, falantes dos dous vértices ou ou empregan a, a mesma lingua, pero teñen déficits, non teñen o mesmo nivel de coñecemento desa mesma lingua o mellor un deles ten un coñecemento menor, entón non é capaz de entender outro texto. Eh, moitas veces pode ser por complexidade eh, ou, ou carácter técnico do texto eh, que se quere ou, ou do falante co que se quere comunicar. Pois, ou, pois ou, o, pois, mellor estamos falando de literatura científica moi técnica e unha persoa media, anque domine o código lingüístico, non ten por que dominar todos os aspectos e todas as áreas eh, que abrangue dito código lingüístico. Mm. Eh, entón, moitas veces os, os, os déficits, este burato de comunicación pode se a motivos socioculturais tamén. É dicir, habendo coñecemento lingüístico, non hai coñecemento das prácticas culturais que permiten entender un texto an que se entenda lingüísticamente. Entón, o que temos é esa cesura. Entón, hai que salvar esa ponte, hai que salvar ese burato. E o usuario que está no vértice na, na punta superior non é capaz de salválo. Entón, fai falta outra persoa, un terceiro home, unha terceira muller, que coñece o código perdón, de xeito satisfactorio e que é capaz de unir, que é capaz de poñer en común a este usuario de lingua que non é capaz por si sí só de salvar a brecha con o outro usuario de lingua barra texto eh, que o primeiro usuario de lingua estaba intentando acceder. Entón temos o triángulo, non é o camiño máis curto, pero a través do mediador que podemos imaginar como o vértice inferior dereito do triángulo, a través desa ruta, chegamos dende o usuario inicial a o texto ou usuario final. Entón, un exemplo moitas veces que se daba da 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 necesidade de mediación, por exemplo, é, é é cando, por exemplo, a brecha máxima, é cando os dous usuarios falan linguas diferentes. Entón aí normalmente máis ben falamos de traductor, eh de mediador, eh de novo pode ser eh podemos estar falando de de de, de que hai un intento de mediar entre un usuario e un texto noutra lingua, nese caso falaríamos de traducción, eh, ou moitas veces cando son falantes eh, en directo, en vivo, falaríamos de, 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 de traducción simultánea non? ou interpretación. Hai unha diferencia moi importante que, que, que hai que ter en conta para separar a mediación da traducción e da interpretación. Non? normalmente, isto é unha simplificación, pero para que vos falades unha idea, na, na, na... hai dúas diferencias. Entón, a, me... a, mediación, calquer usuario de lingua debería ser capaz de realizala, en maior ou menor grado. Mientras que unha traducción ou interpretación requira un profesional a un usuario de lingua pois, pues, de, nivel C2 para arriba. E, en segundo lugar, a, normalmente unha traducción ou interpretación o traductor intérprete intenta ser o máis fiel posible ao texto orixinal. Mentre que nunha mediación, aunque un intenta ser fiel a este texto que un está mediando para un usuario, o que lle importa ao mediador é axudar, satisfacer as necesidades que ten a persoa que necesita a mediación. E isto implica, non implica necesariamente ser totalmente escravo texto que se está mediando, senón as necesidades. Imaginade que o, o texto que hai que mediar, por exemplo, é un anuncio eh, para unha entrevista de traballo. Eh, eh, ten moita información extra, é un texto extenso eh está en inglés, por exemplo. Eh o teu amigo pues quer emigrar a Alemania, ten un nivel de de alemán, perdón, quer, quer emigrar a Inglaterra, digamos, ten un nivel de inglés non demasiado elevado. Entón dice "Oh, podes mirar este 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 folleto, esta eh, folla informativa sobre requisitos do traballo e dicirme eh de que vai." Entón, obviamente non tes que traducir de todo o documento tens que enfocarte nos aspectos do texto que a outra persona necesita coñecer e se hai outros aspectos socioculturais que tamén necesitas saber relacionados pois as condicións laborais e de contratación en Inglaterra tamén estaría ben que llas mediases que llas transmitises a esta persoa Entón, tres ideas clave para a, mediación, sobre todo cando se aplica nos contextos galegos, en cando vamos a avaliar unha actividade de mediación. Então, primeiro aspecto clave da mediación. A mediación é unha transformación textual. O que vai a facer un, un alumno <laughs> noso cando realiza unha tarefa de mediación é transformar un texto. Como vai transformar ese texto? Pois, idealmente, teno que modificar para satisfacer unhas certas necesidades dun usuario nun contexto determinado. Estas necesidades poden ser pois moi variadas. Pois queres quedar cun amigo teu para, para, para tomar un café, e ti biches un anuncio que outra, que outra persoa non veu eh, dun, dun, dun café que ten boa pinta entón aí estás mediando, por exemplo non, lle vas, a, non vas a memorizar o anuncio e soltarlo pero vas a dicir, vas a seleccionar a información dese anuncio e con esa información que te parece relevante vas a crear un novo texto non? é un exemplo de mediación un exemplo de mediación un pouco máis complexa xa tipo de niveis C eh, estás existindo unha conferencia eh, sobre un tema técnico, e, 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 liches uns artigos sobre o tema, e pois, pois nun receso, nun descanso dunhas, das ponencias, dunhas falas cun dos compañeros, estás tendo unha pequena discusión, explícase pois, eh, algúns deses artigos que liches que teñen un punto de vista diferente ao da, da última conferencia que agaxe de escoitar. Eh, de novo, isto sería unha mediación un pouco máis complexa, pero tampouco consistiría en ver eh, palabra por palabra os textos iniciais. Probablemente os adaptarías, seleccionarías cousas, eh, amplificarías ou explicarías en máis detalle algunhas, reducirías simplificarías outras. Entón, a efectos prácticos, cando está avaliando a actividades de mediación, un aspecto clave é a medida en que o usuario transforma o texto. Por suposto, esa transformación ten que ser atendendo algunhas necesidades que nun contexto de tarefa de examen son en boa medida ficticias, están inscritas na, na, taxeta. pero na medida isto pode ser controvertido, pero bueno, digamos isto, isto é un punto de vista meu, na medida en que se fai unha transformación clara do texto inicial estamos nos aproximando máis ao que se espera dunha tarefa de mediación Esta transformación, como vos digo, claro, non é, é unha transformación no, no valeiro. Faise, atendendo a necesidades alleas. Normalmente, algún obstáculo que hai que salvar é un receptor ao que hai que axudar. Entón, hai que ter moi claro cales son esas necesidades que hai que salvar, tanto ahora como discente de, de intentar sobre a tarefa, como ahora como docente en que diseñas tarefas, tes que claramente eh, indicar cales son esas necesidades, cal é o obstáculo comunicativo que a actividade de mediación require salvar e por último contexto. As actividades de mediación pola súa propia natureza son moi contextuais. É, mo, é, é, é moi fácil formular unha en abstracto, pero para que sexa realmente efectiva, e para que realmente mm, sexa un simulacro efectivo, das actividades de mediación reais que se fan fora das aulas, temos que intentar procurar que estas actividades teñan un contexto realista, non? Co materiais o máis realistas posibles. Ben, eh, a mediación, eh, este cadro que vos poño aparece no volumen acompañante. Eh, es, non vamos a entrar en detalle en el, porque na nosa legislación e nas nosas tarefas non se cubre todo isto. Aquí tedes todas as actividades de mediación como aparecen no volumen acompañante e as estrategias de mediación. E as actividades de mediación aparecen divididas en tres grandes bloques. O esquerdo que mediando textos, o do medio que mediando conceptos e o terceiro que mediando a comunicación. E o viaxe que se fai de esquerda a dereita é máis concreto ao máis abstracto. É dicir, para a maior parte das actividades de mediar textos é moi fácil, é moi doado imaginar unha actividade que poderías facer para mediar ese tipo, para facer ese tipo de mediación textual. As de mediación, as de mediar conceptos xa son máis abstractas. Son, se, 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 xa cousas que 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 van indo máis ao lado lingüístico, non? E eh, que ten que ver con esa parte de negociación de significados da lingua como actividade colaborativa entre varios para crear significados e para entender e construir significados novos. E eh, o último bloque de mediando comunicación xa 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 escapa da aula para eh, conectar cas facetas sociais, non? Crear espazos pluriculturais, salvar mm, situacións de conflito entre persoas, que xa conecta co sentido máis habitual da mediación ou facilitar a comunicación en situacións delicadas e desacordos. No? Entón, a mediación, simplemente este cadro vou lo meto para indicarnos que a mediación é moi complexa se queredes profundizar máis nela eh, pois o primeiro o sitio onde acudir sería o volumen acompañante eh, estudar este cadro en profundidade estudar os descriptores para cada nivel de, de cada unha destas actividades de mediación e estrategias de mediación Pero, como vos digo, isto non nos vai a ser completamente necesario para aquilo do que vos quero falar hoxe, porque do, o, o, o fío, o conductor e o fin da, da, deste vídeo é o de explicarvos como son as actividades de mediación nos exames da comunidade autónoma galega. E, polo tanto, como, como elaborar ou, ou, ou que ideas ten en conta a hora de elaborar ditas tarefas. Entón, para empezar, hai que dicir que eh, a nosa legislación non é o volumen acompañante. A nosa legislación é unha serie de reales decretos, é un decreto galego, que incorporan a mediación, a ensinanza e a aprendizaxe das escolas oficiais de idiomas. E, despois esa legislación estatal ten unha adaptación galega. Entón, do cadro que vos acabo de ensinar, o único que aparece referenciado na nosa legislación é o que aquí aparece en vermelho. Entón, da columna de mediando textos, a legislación referencia transmitir info o, o primeiro bloque, transmitir información específica oralmente ou por escrito, O segundo, explicar datos. O terceiro, procesando textos escritos ou falados. O cuarto, traducir un texto escrito, eh, de xeito oral ou, ou de xeito escrito tamén. Tomar notas e despois, emediando conceptos, facilitar a colaboración interactiva e colaborar para construir os significados. Estos aparecen na legislación. Os demais non. Entón, os demais deberían traballarse na aula e deberían traballarse en actividades de mediación lingüística, pero non están na nosa legislación. Por lo tanto, estes en vermelho van a ser los que os que hay eh, que, que prestar máxima atención. Pero aquí ainda hay máis. Estes aparecen en la legislación. Pero después, cada comunidad autónoma, dentro de, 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 sus competencias, concretizó eh, como cómo a incorporar a, a mediación lingüística eh, a través de ciertas actividades de avaliación, sobre todo en las pruebas de certificación. ¿no? Eh, como veremos en breve, en esas pruebas, Niciquera todos estes 1 2 3 4 5 6 7 apartados da mediación se traballan. Realmente só se traballan algúns, iremos vendo. Por exemplo, nas mediacións a nivel A1, A2, normalmente só se traballa este primeiro, no de transmitir información específica oral ou escrita. En nas mediacións, por exemplo, dos niveis B, casi sempre procesando textos e tamén transmitindo información específica, tanto no B1 como no B2. E nas nas a nivel C, na escrita, por exemplo, é casi sempre explicando datos, por sempre comentar unha gráfica, un diagrama, etc. E na oral é, vai a ser tomar notas procesando textos. No? Eh, xa, xa son textos un pouco máis complexos entón, Só so iso nos ten que preocupar se estamos pensando estrictamente en avaliar tarefas ou en elaborar tarefas de, de, de certificación. Pasamos ao caso galego. Non? Entón, para empezar, on, onde se avalía a mediación en Galicia? Para empezar, hai que dicir que, segundo a legislación, só so ten que haber prova de mediación nos niveis do B1 ou C2. Iso quere dicir que nos cursos de niveis A1 e A2, a pesar de que a mediación é parte do currículo, non está incorporada a ou non ten por estar incorporada a través dunha proba específica de mediación. Então, primeiro aspecto interesante a ter en conta. E, segundo lugar, cantas tarefas de mediación hai que facer para, os, para, para, para cada un dos exames? Que tarefas ten que facer un discente de mediación? Pois ten dúas. Vai a facer unha tarefa de mediación oral é unha tarefa de mediación escrita. A tarefa de mediación oral fará xunto con as tarefas de producción e coproducción orais e a tarefa de mediación escrita fará xunto con as tarefas de producción e coproducción escrita que teñen lugar en días diferentes non? como sabedes nas escolas de idiomas hai un día no que se fan as probas orais e hai outro día no que se fan todas as demais En terceiro lugar, a mediación eh, en Galicia vai a ser intralingüística. A mediación, isto non o falamos, eh, pode ser oral ou escrita, e pode ser nunha mesma lingua ou entre diferentes linguas. En Galicia é sempre intralingüística. Sempre vai a ser na lingua que impartides, por exemplo, en inglés, pois vai a ser sempre en inglés, cun texto fonte en inglés e un texto output en inglés tamén. Outro aspecto interesante en Galicia é que hai unha única rúbrica. Eh, o que o fai complexo de manexar, porque tens a mesma rúbrica cos os mesmos descriptores para empregar desde o nivel B1 hasta o nivel C2. Entón, bueno, eh, eh, como dicir, challenging, to say the least. Pero, bueno, a idea principal é que como, como, como que se mide a mediación en xeral de bastante abstracto, eh, a rúbrica debería valer de todos xeitos para actividades de B1, B2, C1, C2, adaptando, por suposto, os obxectivos e contidos da mediación de cada un deses niveis. E, por último, isto xa o din a entender antes cando os explicaba a tabua do volumen acompañante, a selección que, que fai o currículo noso de, dos elementos desa tabua e a minda maior esa selección que fai a Comisión de Elaboración de provas en Galiza dentro do que é o, o que aparece no currículo sobre aquilo que ha de ser medible nunha proba de certificación, pois eh, é importante ter en conta que o examen de mediación só mide algúns aspectos da mediación. Que aspectos? Vamos sirvendo vendo proba a proba. Entón, por exemplo, nivel B1, que é o primeiro no que ten que haber unha proba específica de mediación. Como dicimos, hai dúas, hai unha proba oral e unha proba escrita. Agora, cales son os objetivos desa proba, desa proba oral? Pois transmitir información, recapitular e reformular información, sintetizar, resumir e ou procesar información. Básicamente, a tarefa de mediación, como vos digo, está realiza, se leva a cabo xunto coas tarefas de produción e de coproducción. Eh, realmente, podemos falar, por tanto, de tres tarefas de, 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 de producción, coproducción e mediación. Entón, a, a tarefa de mediación oral, se, se credes, é a tarefa dúas. ¿no? Úsase o mesmo texto fonte que para a tarefa 3, que é unha tarefa de coproducción, as dúas actividades fanse xuntas e sen pausa, a pesar de que cada unha delas ten unha tabua, unha rúbrica diferente para avaliar. En que consiste esta tarefa? Pois basicamente son dúas persoas, os dous candidatos, eh, que teñen unha conversa, non? Eh, baseada nunha situación comunicativa o máis verosímil posible de ámbito persoal. Eh eh o típico formato é o que vos dixen entender un poquiño antes, non? Pois o mellor son dous eh, amigos que queren facer unha actividade e cada un ten un anuncio diferente. Pois os dous queren facer unha viaxe a algún país estranxeiro. Eh eh cada un ve un anuncio diferente. Pois o meu é un anuncio para ir a Inglaterra, para ir cinco días, estar en Londres, e o outro ten un anuncio para ir a Alemania, ir a Berlín esta nova semana, precio tal. Entón, a, a idea principal é, primeiro, a parte de mediación é transmiten información do seu documento, e despois xa a seguinte tarefa, que a parte de, de, de coproducción, é que xa non ten que ver ca mediación, e na, pois teñen que negociar a cal, da, cal das dúas opcións se es parece a mellor, non? Que teñen que facer, polo tanto, co texto fonte? Non se trata de repetir literalmente a información, teñen que seleccionar os anacos que os anacos mínimos que lle teñen que transmitir ao compañeiro para que o compañeiro saiba de que vai o seu texto e para que despois poidan decidir pois, cal dos dous e resulta máis interesante. Esta é a mediación oral. Como é a mediación escrita? Bueno, as, as, as especificacións son as mesmas prácticamente. Transmitir e reformular información, seleccionar, procesar, sintetizar, resumir, recontextualizar. Eh, está unida ás tarefas de producción, de producción escrita, Eh, neste caso tamén vai ca coproducción Entón eh, o mesmo texto fonte sirve para a tarefa dúas Que é a tarefa de coproducción E para a tarefa unha, se chamamos desta maneira Que é a, a, a tarefa de mediación ¿No? O texto fonte é o mesmo Pero tes que crear dous textos separados Non? Entón, eh, cal vai ser a tarefa de mediación? Pois eh, pode ser destes tipos, pode ser un correo electrónico, unha carta de carácter informal, para transmitir información dun ou varios textos fonte a persoas destinatarias. Poden ser resumos ou sínteses de información. Pois un exemplo moi básico eh, o teu amigo Juan, pois vai de viaxe a, a a a París eh, bueno, ti biches un... Eh, bueno, ten que... Eh, ten, ten, que facer unha, unha escala en Madrid e ti eh, contouche que a escala que vai a facer en Madrid é bastante larga, é de tres horas, por exemplo entón ti un anuncio dun servizo de, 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 de mini turismo eh, que fai unha visita de, de breve por Madrid de unha hora en autobús, vanche buscar aeropuerto, levanche en autobús, ensinanche eh, tres ou catro cousas de Madrid e de volta ao aeroporto. Entón, tarefa de mediación, pois, podría ser tites ese folleto e escribeslle un mensaxe moi breve ao teu compañero dicindolle, mira, sei que vas a estar no aeroporto de Madrid tres horas esperando para ir a despois a París e mira, lin isto, Lin este anuncio e o mellor interesa, Eh, pois transmítelle pois, os prezos e a idea principal do artigo. Eso sería a mediación. E despois poderías facer unha actividade de coproducción baseada nese mesmo texto, a actividade de coproducción podría ser, por exemplo, o teu amigo contestou a túa mensaxe e dixo que sí, que lle parece algo interesante, pero que el nunca estivo en Madrid, que se ti lle podes dar algúns consellos sobre sobre dentro das opcións que hai nese panfleto, que facer, eh, eso, e que cousas comprar. Entón, fixadevos, co mismo texto fonte facemos dúas tarefas. Unha que realmente consiste en resumir un texto fonte e outra que a partir non só dese texto fonte, senón do, do, do texto mediador que ti creaches, un, crear un, un terceiro texto máis se queredes, que é pois, un tipo de correspondencia máis típica. Non? Vale, con isto deixamos a mediación a nivel B1. Entón, agora pasamos a mediación a nivel B2. Moitos aspectos son eh, semellantes, non? Eh, pero hai, hai algunhas cousas que cambian. Entón, por exemplo, empezamos ca oral. As especificacións son prácticamente as mesmas, non? Seleccionar, procesar, sintetizar, resumir información, eh, localizar, avaliar, adaptar, recontextualizar información. Eh, vale, neste caso, neste caso, a tarefa de mediación faise, chamamos de tarefa cero, é a primeira de todas as tarefas, faise co mesmo texto fonte que para a tarefa 1, que é unha tarefa de producción. E fanse xuntas e sen pausa. Fixademos na diferencia con B1. En B1, a tarefa da mediación facíase xunto con e sin pausa cunha tarefa de coproducción, de diálogo. En B2, a tarefa de mediación faise xunta e sin pausa cunha tarefa de producción, o monólogo. En que consiste? Pois Básicamente en Galicia sempre seleccionar información dun ou varios textos fonte e transmitirla a persoa candidata. Casi sempre é algo do estilo de eh, tes unha o, o, o teu compañeiro eh, está preocupado, por, por, exemplo, porque non ten boas técnicas de estudio. Atopaches esta lista que ten nove técnicas de estudo. Eh, comunícalle as tres que te parecen máis importantes e explica por qué. Casi sempre son deste formato. Unha lista eh, de, de consellos ou de ideas sobre un tema e ti que seleccionar tres delas e explicar por que son as mellores. Entón, aquí hai unha labor moi dictada de selección. E despois, normalmente, a producción, a parte de monólogo, é sobre o mismo tema, sobre o que son esas fichas, pois, unha serie de, de especulacións. E isto é a mediación oral. A mediación escrita, pues, ten prácticamente as mesmas especificacións, é unha é a tarefa 1, chamémoslle, e, e, tamén e, neste caso, igual que a de B1, faise contextos separados, faise ca coproducción, pero o importante é que no B2 a tarefa de mediación ten un texto fonte diferente o da tarefa de coproducción. Víamos en B1 o mismo texto fonte vale para a tarefa de mediación e para a tarefa de, coproducción, en cambio, en, este curso, no B2 son diferentes, ¿no? son textos separados. Normalmente, unha mensaxe de carácter semiformal para transmitir información dun ou varios textos fonte ás persoas destinatarias, ou unha selección, síntese ou resumo de información. Entón, aquí a separación é moi clara. Realmente, cando estás facendo a mediación escrita de nivel B2, claramente ves que estás facendo tres textos separados, eh cada un deles totalmente autónomo, entre comillas. Ben, eh, continuamos con nivel C1. Eh, entre o nivel C1 e o nivel C2 non vai haber moitas diferencias. Vai haber algunhas diferencias de de currículo, etcétera, ou da complexidade dos textos pero basicamente a mediación é igual nos niveis C1 e nos niveis C2. A mediación en, en C1 oral, pois eh, as especificacións son moi parecidas ás anteriores, tamén comprender, seleccionar, procesar, sintetizar, localizar, adaptar, recontextualizar, recapitular. Entón, neste caso a tarefa faise como en B2 faise con coa com coa como se di, coa É o mesmo texto fonte que se emprega para a tarefa de produción, as dúas tarefas fanse xuntas, e sen pausa. En que consiste este tipo de tarefa? Pois normalmente tens un texto breve, un estrato dun artigo, dun xornal, etc. E a tarefa de mediación é, colles este texto breve, lelo, e tens que resumir as ideas principais, e moitas veces tamén e, transmitir eh, matices de significado pois, a, a, intención ou o punto de vista eh, do, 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 do escritor dese texto. ¿no? E despois, a tarefa de producción, que, como digo, continúa sen, sen rupturas, normalmente é sobre ese mismo texto e ou sobre as ideas xerais que trae ese texto, pois, o elaborar pois, especulacións propias. Non? Por exemplo, típico, exemplo, imaginadvos un texto que fala sobre educación na casa, o primeiro é explica o que opina sobre el e, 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 iso sería a tarefa de mediación a tarefa de producción poderia ser cales son os principais retos que pensas que, que ten a educación na casa ou máis abstracto aínda a educación na casa e a educación no futuro e, que prediccións faz mm, sobre a futura evolución do, das, das metodologías educativas a escrita A escrita, pois, tamén ten uns, unhas especificacións moi semellantes, pero o seu formato é moi moi específico case sempre. E sempre inclúe un texto fonte independente das tarefas de produción e coproducción, que case sempre un gráfico, unha tabua, información estatística, é dicir, cubre o segundo dos apartados de, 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 da tabua do, do volumen acompañante de, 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 de actividades de mediación mediando textos, mediando datos. Entón é iso, vai a ser unha gráfica, unha estadística, un algo para comentar. Entón, tes que tens que facer? Pois normalmente vai a ser unha mensaxe de carácter semiformal para transmitir información dun... Pode ser máis dun texto. Eu penso que normalmente en, en C1 só é ser un, ás veces en C2 incluen dúas gráficas ou, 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 ou unha gráfica e un texto, etc. Eh... Entón, basicamente, pois, pois, imagínate, pois tedes unha gráfica que representa o número de falantes de inglés en Estados Unidos desde 1958, o, número de estudantes de inglés en Estados Unidos desde 1958 ata 2010. E ves unha gráfica que ten algunhas subidas e baixadas. Pois, eso sería o típico texto eh, ahora tarefa sería traballas para o Instituto Cervantes en, en, en Estados Unidos eh, elabora un resumo dos datos desta gráfica para un informe que se vaya a facer sobre as posibilidades da enseñanza do español nos Estados Unidos. Eh, finalmente, como vos digo, en, en C2 non hai gran diferencia entón, isto puede ler con calma, podes parar o vídeo e ler os detalles, pero non hai prácticamente ninguna diferencia con con c Os textos poden ser quizáves na mediación oral un pouco máis complexos, un pouco máis técnicos, cun vocabulario un pouco máis difícil, e, basicamente, a, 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 a mediación escrita pode incluir mm, dous textos fonte, é dicir, só incluir, mellor dito, non pode, só incluir dous textos fonte eh, para comentar, sea, eso é o que a fai máis difícil. Bueno, chegamos aos 36 minutos. Creo que con isto debería de unha idea xeral de como son as tarefas de mediación en Galicia, as tarefas de examen de mediación. E, cando teñamos se cadro unha sesión presencial, pois podemos velo de xeito máis concreto, elaborar actividades. E iso é todo por hoxe.